Ribadavia é unha vila rica en cultura e vida, un lugar onde a historia e a tradición se entrelazan con fermosos recunchos cheos de encanto. Pasear polas rúas de pedra e viaxar no tempo, descubrindo a pegada xudía, os pazos antigos e a aroma do viño ribeiro. Vinde, ímolo coñecer. Nesta casa nace o actor Ernesto Chao en 1943 e falece no 2018. Foi o segundo director do Centro Dramático Galego e o presidente dos actores e actrices de Galicia. Estamos na rúa de San Martiño, donde comenzaremos a nosa ruta por Ribadavia. Adentraremos no barrio xudeo, que é unha das cousas máis importantes da vila porque é dos mellores conservados de España. Como podedes ver, atopámonos na Fonte de Dous Canos, fundada en 1909. É caracterizada por os seus dous canos. Antiguamente, aquí xuntábanse os veciños para recolectar agua e asuntos comunitarios. Seguimos na rúa de San Martiño, na Casa de Inquisición de Ribadavia, que era a sede do Tribunal da Inquisición, que vixiaba e perseguía aos conversos sospeitosos de practicar xudaísmo, xa que Ribadavia tiña unha grande comunidade xudea antigamente. A súa fachada e os seus escudos indican a importancia que tiña nestas épocas. Este é un museo etnolóxico que recolle parte da historia da nosa vila. No noso barrio xudeo podemos atopar unha tenda de doces hebreos que se chama As Nisas e unha taberna moi importante e antiga chamada O Papuxa, onde se gravou a película Esmorga. Situámonos na Porta Nova. A Porta Nova é a que dá acceso ao noso casco histórico e forma parte da nosa muralla, o Castelo de Ribadavia. A cal rodeaba o pobo protexendo frente a ataques, chegaba ata a Fonte da Plata, pero na actualidade solamente se conservan algúns tramos. Esta é a entrada do castelo, que se abre en datas importantes como na Festa de Historia. Están só dúas das tres portas da entrada ao castelo conservadas. Había 5 orixinalmente. Porta do Oeste, Porta do Cerca e a Porta Sur, Porta Nova. E aínda que non a ensináramos, aínda hai outra, a Porta Sureste, Porta Falsa. Este é o anfiteatro, que se sitúa dentro do castelo. Celebranse actividades como a mostra de teatro, o folclore ou actividades da Festa da Historia.
Estamos nunha das entradas do Castelo dos Sarmientos. Foi construído no século XV pola poderosa familia Sarmientos. Respecto aos enterramentos, o Castelo de Ribadavia conserva unha necrópolis de pedra cuxa orixe se sitúa nos séculos IX e XI. Estes restos evidencian unha importancia histórica e funeraria do lugar. O castelo antigamente contaba cunha capela chamada Sanxés, por iso é normal encontrarnos as tumbas como o sepulcro do século XII. Aínda que hoxe en día non se conserva a igrexa, aínda podemos encontrarnos ventanas sencillas ou unha cheminea. Esta é a alberca, estaba destinada ao riego da horta. O castelo antigamente xogou un papel crucial na defensa contra posibles invasións, nun período de rivalidade e conflitos. Ao pasar dos anos tamén estivo ligado ao florecemento do viño. Hoxe en día, Ribadavia é a capital do Ribeiro, famoso polo seu viño. Hoxe está en ruínas, pero cada ano conmemórase coa Festa da Historia.